sobre o ano 1600. Clásico sobre o ano 1700. Romántico sobre o ano 1800. Moderno sobre o ano 1900. Nestes distintos períodos naceron moitísimos músicos. Nós eleximos 8, 2 barrocos, Vivaldi e Bach. 2 clásicos, Mozart e Beethoven. 4 románticos, Schubert, Chopin, Wagner e Manuel de Falla. Vivaldi é un músico barroco. Naceu en Italia. Unha das súas obras máis coñecidas son as 4 estacións. Bach é un músico barroco. Naceu en Alemania. Unha das súas obras máis coñecidas é Beethoven é un músico clásico. Naceu en Alemania. Unha das súas obras máis coñecidas é Oda á Alegría, da novena sinfonía. Schubert é un músico romántico. Naceu en Austria. Unha das súas obras máis coñecidas é Sinfonía número 1. Chopin é un músico romántico. Naceu en Polonia. Unha das súas obras máis coñecidas é Preludio en Mi menor. Wagner é un músico romántico. Naceu en Alemania. Unha das súas obras máis coñecidas é Ópera romántica. Manuel de Falla é un músico romántico. Naceu en España. Unha das súas obras máis coñecidas é O amor bruxo. Como vedes, hai músicos que levan perruca. Bach, Mozart e Vivaldi. E outros non. Beethoven, Chopin, Manuel de Falla, Schubert e Wagner. A perruca foi unha moda que houve en Europa entre os anos 1600 e 1700. A perruca significaba sabiduría e facía importante as persoas que levaban. Todo
familia de corda, teñen cordas, violín, violonchelo, contrabaixo, piano e arpa. Familia de vento, hai que soprar e soprar. Trompeta, trombón, trompa, tuba, clarinete e fagot. E a familia de percusión, pantata-ton-ton como día canción. Xilofón, platillos, bombos, tambor e vais. As familias de instrumentos reúnense todas para formar unha orquesta sinfónica. Os músicos da orquesta sinfónica teñen que ir colocados dunha maneira determinada. Diante vai a familia de corda, violíns, violonchelos, contrabaixos, piano e arpa. No medio vai a familia de vento, trompetas, trombóns, tubas, trompas, fagots e clarinetes. Por último, vai a familia de percusión, bombo, tambor, pilares, platillos e xilofón. Hai moitas orquestas sinfónicas no mundo. En Galicia podemos presumir de ter unha que se chama Orquesta Sinfónica de Galicia, creada no 1992 na Coruña. Con todos vos, Orquesta Sinfónica de Galicia. O director é a persoa máis importante da orquestra sinfónica. A man dereita leva unha batuta para marcar o ritmo. E coa man esquerda indica cada músico cando ten que tocar. Normalmente se le chama maestro porque ten que controlar o seu traballo e o de todos os músicos. Con todos vos, o maestro Batutas, o rei das musas. O músico escollido para representar esta exposición é Bodas, Abadelos, Mozart, nace na cidade de Salzburgo, en Austria. Desde moi pequeno tocaba o piano e o violín. Fixo moitos concertos. A nós gusta respecto a súa ser el re maior.